O Portos Apostoli arrancará a pretemporada o 3 de agosto coa presentación do equipo. Os noieses xogarán 5 amigables de preparación da nova campaña. O verán avanza e o Noia Portos Apostoli encara o seu regreso á pista. O club, que vende a anunciar diferentes incorporacións para reforzar o equipo que disputará a súa quinta campaña seguida na elite do fútbol sala nacional, definiu xa a folla de ruta para arrancar a pretemporada. Os brancos comezarán a preparar a 26-27 o luns 3 de agosto coa presentación do plantel e do corpo técnico. Realizaránse tamén os primeiros exames médicos antes de comezar a adestrar. Os brancos afrontarán 5 semanas de preparación nas que xogarán o mesmo número de duelos. Os partidos amigables arrancarán o 15 de agosto, cando os de David Palma xogarán en Redondela ante o Caxinas e Posada Barca portugués. A vindeira semana haberá dobre dose coa disputa do 9º trofeo Portus Apostoli, no que os noieses se medirán á selección de Indonesia para conseguir o seu pase a final. O venres 28 desembarcarán en Sanxenxo para medirse ao Braga Luso e a última parada será o 4 de setembro. O Noia viaxará a Ferrol para xogar o derradeiro amigable ante o Parrulo Ferrol, derbi galego para poñer a guinda á pretemporada. O Portos Apostoli arrancará a súa quinta participación na primeira división, que este ano se estrea cun novo formato a segunda fin de semana de setembro.